A alcaldesa Saíntes sostivo o seu discurso en dous sentimentos, a lástima e a amargura. Lástima dixo polos 7 impulsores da moción e a súa ansia de poder por Ofelia Rei, por materializar súa vinganza persoal. Lástima por esa mesma muller que non tuvo nin siquiera nin o valor, nin a formación, nin a convicción de superar en capacidade ou en fortaleza, e mesmo en lealdade, a Manuel Cuíña, un home cuyo único delito era, según as verbas de Rei, ter sido seu empregado. E iso era algo non entendible baixo o seu prisma de hielo que un empregado pode ocupar un cargo mellor que un xefe. Era para ela simplemente unha vergoña, da que uns nos sentimos moi orgullosos, gracias Manuel, e das que outros nos dan lástima. Criticou tamén o esvoceiro do PP, Fernández Viéitez, por artellar a moción de censura, xa cando perdeu as eleccións e o expresidente da Deputación como instigador. Do que sinto unha lástima extrema e do que non foi desa persoa que non foi capaz xamais nin de asumir, nin de perdoar a súa derrota nas urnas. Un home que aos 15 días de que eu fose alcaldesa propiciou unha reunión para votar a man alzada se o PP iniciaba a estrategia de moción de censura para desbancarnos do goberno e agora escúdase nunha situación de desgoberno que non existe. O voso compañeiro, o voso amigo rechazouno, foi valente. Os nosos parabéns para un home bo, un home de ben. O que sí me dá mágoa é que vos non vos decatedes de que o maior beneficiado desta tolería hoxe non está aquí a pasar un mal momento como a vos. Ele está sentado no pazo da Diputación, frotándose as mans por ter convencido a outro grupo para garantirse a cuota de poder que necesita para seguir na Diputación. Sodes monecos rotos, todos vos, nas súas mans. Dixo sentir amargura porque os promotores da moción non quixeron ver todo o que o seu equipo leva feito por Silleda e porque non lle preguntaron ao pobo se preferían un goberno de 3 en vez de unha banda organizada de 7. E nos hoxe nos iremos paseniño coa cabeza moi alta entre despedidas e calor cidadán. Un calor que garantiza o noso retorno se somos quen de manter encendido este espírito de igualdade, honestidade e lealdade por este concello.